Nas súas mochilas, os seus soños. Ese é o nome da nova campaña solidaria da Fundación Amigos de Galicia. A iniciativa busca facerse con material escolar para repartir entre os nenos e nenas de familias con menos recursos. O colectivo está facendo paquetes de material adaptado a cada idade, para infantil, primaria e ESO. Adaptado un pouquiño a idade, os de infantil levan máis ceras, rotuladores, pegamento, e despois os máis maiores levan máis libretas, máis folios, máis bolígrafos, máis de apuntes e así. A campaña ainda está en marcha, así que dende a Fundación fan un chamamento a que aquelas persoas que o desexen colaboren aportando o seu grau de area. Poden colaborar a modo particular nos centros colaboradores, que agora mesmo son Alcampo Vilagarcía, Carlín Vilagarcía, Castelao, A Illa e Cambados, e aquí nas oficinas da Fundación Amigos de Galicia, en Vilagarcía. E podes facer unha doazón a modo particular, ti vas a algún centro destos que vos comentaba e fazes unha compra de material escolar e o depositas ali, ou ben o faz pola túa conta e o deixas aquí nas oficinas que temos. Na zona do Salnés, polo de agora, preto de 100 nenos van recibir esta mochila solidaria. Na zona do Salnés vamos a entregar 96 mochilas a día de hoxe, pero bueno, sempre que comeza o curso, os centros escolares detectan algún caso concreto de algún neno que comeza o curso sin mochila ni material escolar, nos chaman e, nos valoramos a situación, o sea que sempre vai a maiores unha vez comezado o curso. A día de hoxe sabemos que vamos a entregar 96 na zona do Salnés. Dende Amigos de Galicia salindan que arestora o que máis precisan son paquetes de folios, gomas de borrar, lápis, bolígrafos negros e vermellos e tamén lápis de cores. Por de agora, aínda están a tempo de facer as súas doazóns. Os puntos de recollida continuarán operativos aínda uns cantos días máis.